Como en anos anteriores, o Goberno de Boiro denuncia a exclusión do Concello dos orzamentos da Xunta sen ningún investimento previsto no municipio. Consideran que se trata dunha clara discriminación cara aos boirenses ao non ter en conta as numerosas necesidades que levan trasladando a Xunta dende o Goberno municipal. Entre elas, a construción dunha residencia para a terceira idade e a dotación de máis prazas de educación infantil. Ano tras ano, vemos como Boiro carece de plazas suficientes para as necesidades que presentan os rapaces de 0 a 3 anos no noso concello. Temos a sorte de ser un concello novo, temos a sorte de que a xente nova queira vir a Boiro a vivir, e iso fai que teñamos unha demanda de plazas de 0 a 3 anos anualmente que non é capaz de aguantarse por parte das instalacións que actualmente temos, e estamos demandando unha solución. Eu non sei se a solución para a Xunta de Galicia é a construción dunha nova gardería infantil, se é habilitar outros espacios para que se realice esta función. Non sei se actualmente hai colexios que teñan a disposición emplazamentos para poder facer este tipo de servicios. Iso é algo que ten que valorar a Xunta de Galicia. No eido sanitario, dende o Concello reclaman tamén melloras no PAC do Centro de Saúde do Saltiño, tanto no referente ás instalacións como a dotación de persoal. Tamén botan de menos investimentos en materia de saneamento, como a modernización da EDAR de Cabo de Cruz ou a dotación da rede en Cures e Landeiras. Estamos solicitando esa modernización da EDAR que temos neste momento para poñela, tecnológicamente, os tempos que corren neste momento. Estamos falando xa dunha segunda depuradora para empezar xa cos trámites e ir pensando de cara ao futuro tamén, pero tamén estamos falando de novas redes de saneamiento, non? Redes na parroquia de Cures, en Cures concretamente, e tamén na parroquia de Bealo en Landeiras, dous núcleos onde xa fai tempo que temos xa os proxectos para levar a cabo o saneamento integral deses dous núcleos, un máis grande e un máis pequeno, e que tamén foi unha proposta que lle fixemos á Xunta de Galicia para levar nestos presupostos, e vemos que non atende ás nosas demandas. Por último, volven a insistir na necesidade de actuar sobre varios treitos da AC 305 para garantir a seguridade viaria, así como os numerosos arranxos pendentes nos centros educativos do municipio.